A iniciativa socialista suporía que os ata agora traxectos de media distancia fosen considerados como de proximidade, pero o PSDG isto suporía o abaratamento dos prezos do billete e un incremento das frecuencias. A proposta impulsada polo goberno local foi aprobada por unanimidade no último pleno de Rabella. Nos entendemos que ten que ser considerado un cercanías, primeiro pola proximidade, segundo polo uso que se dá. É unha das principais liñas de ferrocarril con máis uso de toda España. Vila García tamén, pois é un sitio, é unha estación de ferrocarril con moitísimo número de viaxeros. Entón entendemos que eso ten que levarse a cabo porque suporía ademais un beneficio económico para os usuarios e usuarias de ferrocarril, porque supón un abaratamento considerable no precio dos billetes, non? Agora a iniciativa será debatida no Parlamento de Galicia e todo para que a Xunta reactive a bella reivindicación dun servizo de proximidade ante o Ministerio de Fomento, unha demanda que leva tempo esquecida. Simplemente unha declaración de intencións no que se pronuncia, neste caso, nesta Constitución, como é o Pleno da Corporación, ou no seu caso o Parlamento de Galicia, que sempre ten máis forza agora de reivindicar neste caso, esta iniciativa, non? Os usuarios aplauden a proposta, creen que cun tren de proximidade, ademais de reducir os prezos, mellorarase a calidade do servizo. Es que eso sería creo yo que sería lo ideal, porque hay mucha gente que tiene que ir y volver todos los días, igual a Pontevedra que a Santiago. Y la verdad es que si no sale carísimo, si no tienes algún tipo de descuento especial, es un pastón, vamos. Esa era la propuesta, ¿no? Que se abaratase un poco los precios de ir a Coruña, a Santiago y a Vigo, pero a ver qué hacen. Yo tampoco sé muy bien cómo va a quedar la cosa, pero sí que es bastante caro ir. Podría estar bien, si se puede abaratar, mucho mejor, claro. Para los estudiantes nos viene mejor, claro. Tengo entendido que bajaría 20-30% el precio, lo cual evidentemente se agradece mucho. Yo siempre que sea favorecer económicamente a todo el mundo, no solo a los que tenemos 50 y 10, pues viene bien para los trabajadores y para todos. Es que yo lo uso mucho. O eixo Vigo-Pontevedra-Vila García e xunto co treito a Coruña-Ferrol-Santiago, a única área de España que acada o 500.000 de habitantes e que non dispón dun servizo de proximidade.